Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. A música pode darlle nome ao innombrable. É a banda sonora da vida. É o viño que enche a copa do silencio. É a linguaxe do amor. É vida, e mentras soe, nada morre para sempre. Benvidos e benvidas un xoves máis. Son Isa Barrio e isto é Caixa de Ritmos. Comezamos este segundo episodio de Caixa de Ritmos. Neste caso abriu unos SES co seu tema Non son fada. Pois ben, queridos festivaleiros, festexeiros e trouleiros, esta vez vai para vos. Gardade ben esta información ou compartidea cos que vos vayan a acompañar de concerto. Imos repasar hoxe parte dos festivais que nos esperan en breve. Xa digo parte porque me vai quedar seguramente máis de un gardadiño na caixa de ritmos. Xa pido desculpas por adiantado, pero se é necesario faise un segundo episodio e sin problema. Un dos primeiros festivais que temos á volta da esquina é o Trasancos Rock en Narón. Cando? O 7 de xuño. Tedes cita co mellor punk rock. Deixo-vos con Así todo cambió dos composteláns Lenin Cat. Aí os teredes, xunto con Tropa do Carallo, Manifa, Lixo Social e Raiade. Reúne a miles de festivaleiros cada ano no Monte do Gozo de Santiago. Efectivamente, estou a falar do Son do Camiño. Cando? Do 12 ao 14 de xuño. Amplo cartel no que participarán, por exemplo, o dúo Galician Army. Aquí os tedes un dos seus temas, Antígona, xunto con Fillas de Casandra. Porque nunca fomos ni
Tamén os amantes do rock e do metal teredes unha cita nun escenario singular, como é o Parque do Pasatempo de Betanzos. Outro dos festivais para anotar na xenda, Fumega Fest. Cando? 4 e 5 de xullo. Entre outros, poderedes ver A Mano de Piedra. Aquí tedes un adianto. Storm of Essex. Na Coruña tamén teredes concertos gratis por toda a cidade, da man do Atlantic Pride, Festival de Cultura LGTBI+, que non poderedes perder. Cando? Do 6 ao 13 de xullo, na Fundación Luis Seoane, Praza de Pontevedra e nos Xardíns de Méndez Núñez. No seu cartel teredes, entre outros, o Grupo Leria, das que vos deixo un dos seus últimos temas, Luces de Neón. Que temos futuro, o seguinte xa non do un duro. Andámonos rompendo a cresta contra o muro. Un día sinto o ritmo no corpo, outras penso que son un espanto. É unha dobre realidade que ás veces non aguanto. A noite vinte non me piches baixo as luces de neón. Non sei en que hora vivo, sentí o tempo suepo. A noite vinte escapei, deume meu corazón. Non sei se aínda si é vivo, é o bombo desta canción. Uns días penso que andas nas nubes, outras ando pensando en mercar un avión. Mas non hai cartos, meu amor. Noutro lado da terra hai un túnel que che leva directa ao meu corazón. Un clásico tamén do mes de xullo é o festival de música celta máis importante. Concertos, exposicións, obradoiros, desfiles, nun enclave único. Estou a falar, claro que sí, do Festival de Ortigueira, declarado Festa de Interese Turístico. Cando? Do 9 ao 13 de xullo. Vou vos poñer un tema de Tiruleque, que ali os podedes disfrutar. Ribazo de Razo.
Os días 26 e 27 de xullo celebrarase en Muros o Festival Castelo Rock. Este evento anual organizado pola Asociación Cultural Recreativa Praia do Castelo é recoñecido polo seu enfoque na música punk, rock e metal, reunindo a destacadas bandas nacionais e internacionais. Aínda non coñecemos o cartel deste ano, polo que vos deixo un trociño de Terbutalina que os tivemos o ano pasado. Cando quero, cando non quero non canto, pros que quero aínda canto, pros que non canto tanto. Eu canto cando quero, cando non quero non canto, pros que quero aínda canto, pros que non canto tanto. Eu cantolle o demo, cantolle o Espírito Santo. Si non tes ninguén que che cante, eu canto che encantado. Eu cantolle o demo, cantolle o Espírito Santo. Si non tes ninguén que che cante, eu canto che encantado. Os amores que non falten, temos de cantar, de bailar, os amores que non falten. Eu canto os amores que non falten, temos de cantar, de bailar, os amores. Outra das citas musicais da Coruña é o Morriña Fest, que xa se consolidou como un festival de referencia en Galicia que reúne a miles de persoas cada ano para ver os artistas nacionais e internacionais do momento. Cando 25 e 26 de xullo, na Coruña, no Porto. Aí vos vai un temiña de Miquel Izal, que aí o teredes, El Paraíso. Quiero firmar esta última carta enfrente de este mar, dándole las gracias por acercarme al sol, por sacarme de la cama, abriéndome de par en par los párpados y las persianas, tierra a la vista, vestida de gala, lentejuelas de arena, tan guapa, tan fea, tan de pueblo, tan urbana, viajando a tu centro, me perdí entre tus faldas, en mis oídos el placer, una dona cantaba. En el paraíso no hay forma de saber si fuera está lloviendo y no importa. El tiempo es infinito y puede ir al revés. Tan solo pide por esa boca. Conciertos tan tristes que nos alegraban. Con 4 cervezas soltábamos toda la mierda que nos preocupaba. Vermut a las 12, turritos naranjas. Reinventábamos juntos la forma de vernos 2 o 3 veces por semana. Asomados al borde de nuestra terraza, dejándole al tiempo llevar las penas tan lejos que no molestaran. En el paraíso no hay forma de saber si fuera está lloviendo y no importa. Os días 1, 2 e 3 de agosto teredes en Perlí o Fene o Perla Mula el Fest, que non só ofrece música, senón que tamén poderedes disfrutar da preciosura dos seus murais. En agosto, un dos pratos fortes das festas da Coruña é o Festival Noroeste Estrella Galicia. 7 días de concertos e artes escénicas por varios puntos da cidade, pero como escenario principal a praia de Riazor. Pendentes do cartel deste ano, deixo vos con Cenzar, que os tivemos o ano pasado. Tira pa diante.
aguante. Noites a sudar, moita xente que lembrar, o camiño que queda atrás, respetando sempre os demais, berrar contra a injustiza, tropezar na mesma terra, subimos e baixamos, ainda non cansamos, ata que o corpo aguante, tira pa diante, ata que o corpo aguante, tira pa diante, aunque a xente se espante, tira pa diante, tira pa diante, agitando a conciencia, mollados en sudor, a alma vencido ao demo, o demo do rock and roll, pasalo ben, é o que queremos. Os días 22 e 23 de agosto teremos unha cita co mellor rock no Peirao Rock de Mugardos. Como aínda non temos o cartel deste ano, deixovos un cachiño de Wisdom que tocaron o ano pasado. Do 29 ao 31 de agosto en Boimorto temos cita co Festival de la Luz. Artesanía, mercado, exposicións e boa música. Pendentes do cartel, unha homenaxe á súa madriña, un cachiño de Negra Sombra. Luz Casal. Cando penso que te fuches, negra sombra que me sombras, o pedos meus cabezales tornas facendome mofa. Cando imagino que siga no mesmo sol te me mostras e eres a estrela que brilla e eres o vento que soa. Si cantan Outra cita roqueira a primeiros de setembro teredera na Coruña, no barrio das Flores, co Flores Rock. Aínda non temos o cartel deste ano, pero si vos poido adiantar que o día 3 de maio celebrarase a terceira batalla de bandas participantes. Por iso vos vou poñer a Demencia Social, uns rapaces que gañaron na primeira convocatoria do ano 2023.
Dende a súa primeira edición no ano 2003, esta festa realízase grazas á colaboración voluntaria de músicos locais e veciños. Si, estou a falar do Fene Rock. 5, 6 e 7 de setembro teredes unha cita con eles. O que comezou con 17 grupos na súa primeira edición como homenaxe ao guitarrista falecido Félix García Beceiro, medrou e medrou ano tras ano. Este 2025 teremos a grandes como Herdeiros, Sober, Los Tigres del Cañotas, Apelo. Aquí vos vai Quero Josar, que é o que vos desexo a todos, que josedes a vida con boa música. Si te cuncas de viño unha bella de golpe bebé, reventou o cordón do sustillo de tanto que encheu. Tiña sede bebeu outra sete máis escorou. Fixo como un foguete no aire, chispo un estoupón. Sete cuncas de viño unha bella de golpe bebeu, reventou o cordón do sustillo de tanto que encheu. Tiña sede, bebeu outra sete máis escorou. Fixo como un foguete no aire, chispo un estoupón. Eu quero gozar, encherme de viño hasta reventar. Eu quero gozar e morrer empalmado con unha botella na man. Andar peino tirado de lado senón como un can. Besar detrás de unha esquina e volver a cargar. 5 e 6 de setembro, no Muelle Batería da Coruña, os seguidores do indie e do pop tedes unha cita no Recorda Fest. Despistaos, Efecto Pasillo, Leire Martínez, entre outros, e Xoel López. Del é este tema, Elevarte Caer. Llevo un tiempo dormido, flotando, haciéndome el muerto, solo para no ver en cada esquina, cada silueta parecida a tu cuerpo. Llevo un tiempo olvidando, entonces te apareces, como un espectro te cuelas en mi noche, en cada callejón, en cada momento. Y por un instante, mientras todo es cierto, todo yo te ofrezco. Y mientras todo arde y dura el hechizo, todo es cielo abierto. Te voy a exorcizar con mis oraciones, te voy a diluir en estos versos, te voy a elevar hasta dejarte caer, te voy a elevar para dejarte caer. Mencionar tamén o asalto ao Castelo de Vimianzo, 4 e 5 de xullo, no que tamén teremos Heredeiros da Cruz, Alana, Derrapants, Che Sudaca, entre outros. Tamén teredes en Moeche o 22, 23 e 24 de agosto o clásico Festival Irmandiño. Nestes 45 anos de historia pasaron polo Festival Irmandiño máis de 140 grupos representativos do mellor folk galego, español e europeo, entre outros Milladoiro, Luarna Lubre, Doa, Xacarandaina, Lián de Cubel, Den, Xosé Manuel Budiño e un largo, etc. Aquí vos deixo cun temiña clásico de Milladoiro.
E o mes que ven, o 17 de maio, tedes en Sada a Coruña Touliña Pop. Non o podedes perder con Wow y los Arcs, Like Detectors, Deaf Devils, unha recua de pinchadiscos e todo o día de troula na rúa. O Festival da Ría é o lema deste festival que se celebra en Rianxo no mes de setembro, xa que é a antesala das festas da Guadalupe de Rianxo. Festival Rock in Rian, días 5 e 6 de setembro. Confirmados de momento Hypau, Maruxe Coralia, Boicot, Collón de Lola, Festicultores e máis grupos pendentes por confirmar. Deixo busco un cachiño de Collón de Lola. Carmiña vivía nun bello carballo, elevábase ben con todo o mundo en xeral. Pero o pé do carballo nun burato, Pepiño Grilo daba lata todo o ano. Carmiña Bacalona non o podía curar. Grilo do demo que sobe la palla no ollo alleo para xa de falar. Non ves que ninguén atende os teus consellos por mor da túa catadura moral. Así falaba Carmiña cabreada, abrindo as pautas e poñendo mala cara. Din que saberás o que está ben ou está mal. Carmiña Bacaloura está ben, o grilo a ela tanto lle ten. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Non fagas isto, non faga lo outro. A metamorfose a levas moi mal. Pepiño Grilo tiña frase para todo, pouco cri-cri e moito bla bla bla. Se chego tarde, porque chego tarde. Se chego cedo, porque chego cedo. Faga o que faga, sempre chega o tremo. Onde se viu. A Coruña celebrará tamén o Festival Wake Up Weekend de música electrónica durante o 4 e o 5 de xullo. Estará liderado por Óscar Mulero para presentar os mellores sonidos tecno e industriais. Regresa tamén o Festival Noites do Porto, o muelle de baterías da Coruña coa súa quinta edición, do 22 ao 28 de setembro. Na súa última edición, a máis ambiciosa celebrada ata agora, Noites do Porto sumou máis de 10.000 asistentes, 5 sold out, e contou cun cartel con 23 bandas e artistas internacionais, nacionais e locais, tanto nas xornadas como de directos, nas que se incluíron os pases da nova cápsula Noites de Flamenco e Jazz, como as sesións de DJ denominadas Noites dos Bares. Espero que en algunha das súas edicións conten con Aida Saco. Aquí vos deixo un pouquiño da súa arte. O 28 de agosto, a partir das 8:30 da tarde, tamén teredes cita roqueira. Esta vez no Rock en Canido. Deixovos un temiña de Adóbriga, que serán os encargados de abrir este ano. Es el tiempo del miedo, todos queremos huir. Tenemos tapado el aliento, no puede tocarte a ti. Las escaleras crujen y Mari sabe a dónde ir. El futuro está viendo, ven ahora, refúgiate aquí.
detrás del telón. Y si todo el mundo corre y nadie sabe qué hacer, nosotros hemos vuelto con ganas de volver. Todo lo que creías está a punto de caer. Menos mal que yo ya estoy acostumbrado a perder. La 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 la, la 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 la, la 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 la, acostumbrado a perder. La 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 la, la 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 la, la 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 la, oh yeah. Si buscas otra salida, no queda sitio para huir. Será siempre bien recibida, con nosotros puedes venir. La gente se asusta por algo que no puede ver. Menos mal que yo ya estoy acostumbrado a beber. Non se me olvida. O Rock in Cambre terá lugar en agosto. O ano pasado foi o día 10 de agosto, o sea que este ano por aí teremos, ainda non temos o cartel nin a data exacta, pero sí é certo que suele rondar normalmente as mismas datas. O ano pasado, como suele facer en todas as edicións, buscaron apostar polas bandas galegas, así que entendo que este ano tirarán na mesma línea. Proba de isto foi que o ano pasado tivemos ali a Vestas, con eles vos deixo. Teño un amigo que o sabe todo, eres de todo, sabe o case todo, comparte movidas aunque non llas pidas, fai moitísimo máis plena toda a túa vida, non sufras por desinformación, datos a cambio de atención, miles de contidos para él moi relevantes, por facer que sexas moito máis interesante. Ele é todólogo, super todólogo, un visionario. Ele é monólogo, super monólogo, que necesario. Volcáns e gasoil, enciclopedia andante, busca todo en Google Voice, criterio, rigor e seu punto de vista, sempre pensa nel pero de xeito altruista. Ele é todólogo, super todólogo, un visionario. Ele é un monólogo, super monólogo, que necesario. Podes leválo a túa casa. El sempre... Bueno, como vedes, esta caixa de ritmos outra cousa non, pero variedade musical témola. Seguramente se me quede algunha mención no tinteiro dentro da caixa, como decía ao principio, pero o tempo fóisenos. E iso sí, non quero despedirme sen nombrar, por suposto, o Guísamo Folk, sendo de Bergondo que me matan. En agosto, Teredelo en Guísamo, pendente cartel. E o Festival do Río Castro, en Naraío, no mes de xullo. Un precioso festival super ben currado tamén polos veciños e que ademais este ano cumpre 30 anos. E nada, se chegache hasta aquí, moitísimas grazas polo teu apoio, por escoitarme, contarte que estaremos abrindo esta caixa de ritmos xuntos todos os xoves cada 15 días. Sempre eres benvido. E para todo o que necesitedes podedes contactar en asociacioncaixaderritmos@gmail.com. Cerramos con Puñeta de Mondra. Mil grazas e que o ritmo te acompañe.
Sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer a burla de que me falla o cantar e o bailar, fan suar a camiseta. Me naja de suar e que mami faja punheta. Sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. Me sei facer a burla de que me falla o cantar e o bailar, fan suar a camiseta. Me naja de suar e que mami faja punheta. Subando, aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bando, que seja bem pequenininho. Aí arriba o nosso bando, aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bando, que seja bem pequenininho. Aí agora que nos juntamos, aí o mundo ama e las filhas. Aí agora que nos juntamos, aí vivamos a companhia. Aí agora que nos juntamos, aí o mundo ama e las filhas. Aí agora que nos juntamos, aí vivamos a companhia. A que nos ajuda a cantar, habemos a gente culate, aí que nos fa a punheta, sol e man para mate. A que nos ajuda a cantar, habemos a gente culate, aí que nos fa a punheta, sol e man para mate. Agora que me puxeron a pandeireta na man, agora que me puxeron, canto daqui a mañá. Agora vai a remudar, agora é cantar ben, agora a mocidade ha de cantar o desejo. No me faja la puñeta, no me faja la puñeta, que me dijo miña nai que tocara pandeireta. No me faja la puñeta, no me faja la puñeta, no me faja la puñeta, no me faja la puñeta. Sé cantar, sé bailar.